Continúa a polémica polas declaracións do psiquiatra que atendeu a Rosario Porto no ano 2009. Será previsiblemente esta semana cando o abogado de Rosario Porto presente unha querela criminal contra o médico Narciso Carrero por incumplir o segredo profesional e revelar datos clínicos da que fora a súa paciente. Xa hai unha opinión formada, ou mellor dito deformada, que ademais se ve acrecentada por recentes manifestacións e comparecencias de un persoeiro un tanto peculiar denominado psiquiatra, doutor Carrero, que para min deixa bastante que desexar, non? En canto a esta actuación, porque é unha manifiesta infracción do deber de segredo que ten por razón da súa profesión. En declaracións aos medios, o psiquiatra aseguraba que hai 3 anos a nai de Asunta non padecía depresión, senón o principio dunha enfermidade máis grave. E definía a Rosario como unha paciente extraña. Pois estas eran un resumo das últimas novidades. Rara, extraña, pouco habladora. Nas últimas horas trascendía tamén os medios de comunicación o auto da Audiencia Provincial da Coruña que rexeita a excarceración de Alfonso Basterra. Os magistrados alegan ata 14 indicios racionais da súa participación na morte de Asunta. O que tamén desestimou a audiencia foi a petición do pai da cativa de que fora un tribunal profesional o que xulgue o caso. Tamén trascendeu a conversa íntegra que mantiveron os pais de Asunta nos calabozos da Garda Civil entre o 25 e o 26 de setembro, 3 días despois de que aparecera o cadáver. Ambos falan da súa inocencia. Alfonso, máis enteiro que Rosario, amósase confiado no traballo policial e aconsellalle a súa muller que non diga nada inconveniente, porque os están gravando. As escoitas foran autorizadas polo Suiz Taín, o magistrado que nos últimos días aceptou a petición do abogado de Rosario Porto para que se investigue máis xente fora do círculo de amizades dos pais de Asunta. Precisamente este xoves, o Suiz tomaralle declaración ao home do que é o seme que foi atopado na roupa da nena. Con todo, o seu abogado insiste en que non estaba en Galicia o día da morte de Asunta. Xunto con él, outras 4 persoas declararán tamén este xoves ante o xuíz.